Era unha vez o home. A Inglaterra isabelina. Un pasatempo sutil de Enrique VIII é o xogo de inclinarse tan axiña cara ao seu poderoso sobrinho Carlos V como a cara ao francés Francisco I. O seu outro pasatempo é menos sutil e fixo caer moitas cabezas ilustres. Ese será o prezo que pagará todo aquel que deixe de agradarlle. Enrique VIII, déspota perfecto, prefire cortar de raíz todo tipo de polémicas. No 1535, a vítima foi un grande humanista, Tomás Moro. Despois chegoulle a vez a Ana Bolena. O seu crime foi non darlle ao rei un fillo, deulle unha filla, Isabel. Os pasatempos cambian e a fogueira sustitúe a brosa. A Enrique VIII sucede o seu fillo Eduardo. Despois, no 1553, é a súa filla María Tudor quen sobe ao trono. Esta será a esposa de Felipe II, príncipe herdeiro de España. Morre no 1558, o mesmo ano co seu sogro, o emperador Carlos V. Ao morrer María, sobe ao trono súa irmá Isabel I a protestante. A España católica está en pleno auxe e contra ela Isabel emprende unha loita tenaz. Cos 39 artigos establece no 1563 a relixión anglicana. Uns anos despois, o Papa declara a herexe e excomunga. A vosa saúde é a de Francis Drake, o noso anfitrión. Os españois son imposibles, dixo a rei. Queredes bailar? Hawkins, curmán querido, a raíña ten moita razón. Decataches, alí hai un xentil home que parece que non está de moi bo humor. Sen dúbida refíreste a Doughty, querido curmán. É certo, non parece estar a gusto. Thomas Doughty, amigo, por que estás tan serio? Di que se nega a beber a nosa saúde. Veña, toma. Vin un Gaudi ad cor homini. Despois de todo, estáse mellor así. A vosa saúde, por que non? A ver, non é mellor así. A saúde de todos, amigos. Un brinde. Moi ben, mariñeiro. Seguide, seguide. Ei. A ver, non é mellor así. É moi gracioso. É medianoite. Está todo en calma. Dormid en paz. Está todo en calma. Parece unha libélula. Ei, gordo amigo. Témonos que agochar. Vamos por ali. Non, por ali. Digo que por ali. Vale. Apura. Vos, un momento. Moi ben. Ben, agora sí que está todo en paz. No 1562, despois da vitoria naval de Lepanto, nos Países Baixos xorde un levantamento contra Felipe II, apoiado por Isabel de Inglaterra. Quen son eses dous homes? Son ladróns, atacáronnos para roubarnos. Se ocupa Thomas Doughty deste asunto. Que preferides, que vos aforquen ou que vos boten ao mar? Respondede. Entre esas dúas opcións... Veña, salta. Agora ti. Non. Dígoche que saltes. Non, por favor. Escoite. Que? Que? Veña, ponte a traballar e sé prudente. Vou voando. 1577.
unha expedición dirixida por Francis Drake acababa de abandonar Plymouth. O motivo oficial é facer unha viaxe de recoñecemento polas costas do sur de América, pero ninguén sabe aínda cara onde van os barcos. Despregades a vela! Aquí estou eu. Bravo, bravo, moi ben, bravo, sí, señor, bravo. Navío español a estribor, capitán. Aos vosos postos! Preparados, canóns! Veña, vamos, os canóns, apurade, xiña! Fogo! Abordade ese barco! Iso é moi perigoso. É mellor. Sí. Ai, arredemo! O 27 de xaneiro do 1578 estaban ante as illas de Cabo Verde. A onde nos leva? É mellor volver. Amigos, ningún sabemos a onde nos leva. Chegou o momento de volver. Estades de acordo? Que queréis, arreo? A ver que deciden. Estades decididos? Pois volvemos para casa. Dúas velas portuguesas a estribor! Terra a vista a babor! Todos aos seus postos de combate! Cuidado, están nos atacando. Fogo! Baixade os botes! Recolledes os mariñeiros da auga doce. Deixa que vayan eles. Sí. Ben, imos da ración dobre de ron. ¡Que vivo, capitán! A túa saúde! Señores, chámome Nuño da Silva. E son o piloto do barco que acaban de capturar. Piloto, ou o que sexas, estás aquí para traballar, entendido? Se non vou te ter que encadear, aquí mando eu. Que non che esqueza. Veña, colle o temón. Que non? Pero ti que dis? Permíteme. Son Francis Drake, xefe da expedición, e desexo convidado a compartir a miña mesa. Non, son un prisioneiro. Deixádeme en paz. Levo para o meu camarote. Este non é xeito de tratar un prisioneiro. Onde quedou aquel da Convención de Xenebra? Xa está. En fin. Este é o traxecto que quero seguir. Interésame a súa opinión. Teño intención de baixar cara ao sur, rodear a Terra do Fogo e despois subir cara ao norte. Que opina? Drake tomou o mando do María, o maior dos navíos portugueses capturados. Os outros barcos da expedición seguen a certa distancia, entre eles o Pelicano, o mando de Doughty, que leva de segundo a... Non sería este o momento de volvernos atrás. Ois ti, vira de todo, vira. Que? Que vires, che digo. Eu non viro. Fora daqui. Como queiras. Cago no demo. Vou estoupar en calquera momento. Ois ti, colle o temón. Eu, Imos virar a babor. estribor, babor.
Non sei o que estou facendo. Que é iso? Verás como así te pos ben. Verá, eu quería Sí, cortar... a barba, un momento. Xa estás. Así aprendedes a agardar a vosa vez. Vexo viaxes, moitas viaxes. Carazo, vai a catarreira, un momento. Toma isto e xa me contarás como che vai. Tócame a min, son o xefe. A cola. Pero se eu son... Ti agarda a túa vez como a todos. Non! Que xa chega o seguinte. Que? Unha fractura, unha táboa e xa está. Grazas. O seguinte. Estou soñando, estou soñando. Fixadevos, pero que son? Non teño nin idea. Ei, mirade aí embaixo. É cousa de bruxería. Ai, que Deus se apiade de nós. A culpa de todo é de Drake. Se eu mandase aquí, isto non pasaría nunca. Cuidado coas velas! ¡Cerramos cabo! Venga, co, Pedro. Onde estou? Que pasou? Veña de pé. Hai que tomar o mando. Xa vos dixen que ese home é un tolo. Drake vai nos levar á catástrofe. A partir de agora tomo o mando da Arreo expedición. yo. Xa moistes, aquí o capitán son eu. Eu, Francis Drake, xefe desta expedición, no nome da súa graciosa majestade a raíña Isabel de Inglaterra, declaro a Thomas Doughty culpable de motín e pídolle á tripulación que se pronuncie. Fixádevos, así acaban todos os traidores. Ai, se me fixese caso a min. A Corza substitúe o Pelicano na proa do barco restaurado o que bautizan co nome de Golden Hill. O 20 de agosto de 1578 a expedición está na entrada do Estreito de Magallanes. En canto os navíos pasan o estreito, levántase un temporal terrible de vento e neve. O barco dos nosos amigos empuxado cara ao sur vai á deriva. Hola, ¿qué tal, amigos? Vaya paxaro, nunca vira nada igual. Por fin o vento cálmase e poden variar o rumbo e volver cara ao norte. Chegan á illa de Mocha o 25 de novembro. Dos outros navíos, nin sinais. Veña, subide a xiña. Este sitio é moi fértil. Mirade. Que animais son eses? ¡Cuidado! Que ocorre? Vaya modais. Veña, apurade. Corre!
Vai a aventura. A sorte ponse do lado dos nosos amigos que chegan a Valparaíso 5 de decembro do 1578. Un impoñente barco español está ali amarrado, o Gran Capitán. Temos visitantes, traede un tonel de viño. O botín é importante. O Gran Capitán contén 25.000 pesos de ouro. Veña, abordaxe, collede o todo. O tesouro é noso. Transportaban 4.000 ducados de ouro. ¡O ataque! Vamos! ¡O ataque! Todas as riquezas cambiaron de propietarios. O 13 de febreiro de 1579, o Golden Hind chega a Callao, o porto de Lima, no Perú. É verdade, en serio. Un dos seus galeóns, o Botafuego, cargado ata a borda, botouse ao mar hai uns días. Como poderíamos alcanzar sen espertar sospeitas? Penso que o mellor sería... Achegas un barco por estribor! A idea consistía en atar vasillas baleiras detrás do barco co propósito de reducir a marcha ata que chegase a noite. Quen sodes? Ingleses, arriad as velas se non queredes ir a pique. Quen pensa que é para darme ordes? Suba a bordo se se atreve. Despois de trasladar o tesouro, preparan o regreso. Creo que debemos volver polo oeste, o Océano Pacífico e África. Penso que é mellor volver polo norte. Polo norte non, imposible. Está decidido. Nese caso, prefiro desembarcar aquí mesmo. Se ese é o teu desexo. Pois adeus, amigos, boa sorte. Vai vos facer falta. Señores, argallei un plan infalible para apoderarnos no nome de España dese pirata Drake e do seu navío. Dispoño dunha frota importante. Paréceme perfecto, gobernador, pero o inglés xa está no norte. Seguro. Engánanse, señores. Segundo os meus informes, o Golden Hind está no sur, preto de Panamá. Desculpen, señores, penso que están enganados. O inglés está no noroeste de México. Non importa. Hai que recuperar o navío, estea onde estea. Quero ese ouro. Xeo a babor! Enganeime ao non facerlle caso a Nuño da Silva cando me aconsellou non volver por aquí. Decidín que vai ser mellor dar volta. En maio do 1579, á altura da illa de Vancouver, o barco virou en redondo. Camiño do sur, o clima é cada vez máis cálido. E é máis cálido aínda segundo se vai achegando ás costas do que despois se ha a chamar Nova Albión. O 17 de xuño de 1579... Vide, mirade! Grazas. No nome da súa maxestada, Raíña Isabel de Inglaterra, tomo posesión deste reino. O seu rei e o seu pobo cédenlle libremente os seus dereitos e títulos e o bautizo co nome de Nova Albión, Francis Drake. O 23 de xullo Drake abandona Nova Albión, acabada de fundar, para dirixirse cara ao oeste. 2 meses despois chega fronte á Illa dos Ladróns, onde o reciben a pedradas. O 3 de novembro ás Molucas, onde embarcan barrís de especias. O sultán das illas ven con moita pompa saudar os visitantes. A viaxe continúa, multiplican os vixías. Hai que estar alerta por mor dos moitos arrecifes que hai no mar. O 18 de xaneiro do 1580, no sur das Illas Célebes... Botade a áncora, veña! Achicada a auga!
De agora en diante, só Deus nos pode axudar. Deixeonllos a rezar, irmáns. E non será mellor que axudedes a achicar? Tirado o lastre, os barrís de especias. Todo o que non sexa indispensable. Os canóns. Veña fora! Non, non, esperade, eu son indispensable. Tirado o ouro que hai nas bodegas, é o que máis pesa. Non o consentirei, aínda non nos afundimos. Sí, tirado ouro. Quen dixo iso? Chegou a nosa última hora, irmáns. Arrepintámonos dos pecados e roguemos ao Señor. Flota! Flota! Está flotando! É un milagre! Viva! É un milagre! Despois de algunha reparación, seguen a viaxe. O 12 de marzo chegan a Xava. O 15 de xuño pasan o Cabo da Boa Esperanza e o 22 de xullo chegan a Serra Leoa. Un mes despois, ás Illas Canarias, e o 26 de setembro de 1580 xa poden contemplar as costas de Inglaterra. Despois de 2 anos, 9 meses e 13 días, 59 superviventes chegan a Plymouth. A raíña. A raíña Isabel, acompañada do embaixador de Francia e altos cargos, sobe a bordo do Golden Hind. A vosa espada. Majestade, todo o que conquistei perténcevos. Érgase, Sir Francis Drake. 1587. Despois de 18 anos de prisión, acusada de conspiración a católica María Estuardo, vai ser decapitada ante a indignación de España. Por fin. Arre cabaliño, vamos a Belén, que mañá é festa... Adiante. Pedro! Gordo! Traioche unha gran noticia. O almirante Drake está reclutando homes para unha expedición nova. Seremos ben recibidos. Pode contar comigo. Moitos fabricantes de panos procedentes dos Países Baixos instalanse en Inglaterra fuxindo da guerra e fundan unha industria próspera. Ai, pareces unha cheminea, avó. O tabaco é terrible. O bispo de Londres morreu pola súa causa. Queridos amigos, que alegría vervos outra vez. A nosa alegría é maior. Imos ir loitar contra España. Temos unha boa tripulación. Fixádevos. En abril de 1587, Drake chega ás costas de Cádiz, onde se concentra unha parte da Armada Invencible. Os ingleses desencadean un ataque sanguento tras comprobar que o tiro das pezas españolas é demasiado curto para alcanzalos. Despois, botan xa a abordaxe. Adiante! Abordaxe! Oh! 30 barcos españois son capturados ou destruídos. Todo canto conteñen é trasladado como botín a bordo dos navíos ingleses, que se van deixando detrás deles a desolación, o lume. A resposta de España non se fai esperar. O 20 de xullo do 1588, a Armada Invencible encontrase ante Plymouth. Señor, hai moitos barcos inimigos fronte ao porto. Achéganse como a moscas. Pois logo busca un matamoscas, amigo. E deixádeme xogar. É máis importante. Coa destrucción da Armada Invencible empeza o declive das grandes aspiracións españolas. 8 anos despois, unha frota inglesa apodérase de Cádiz, destrue todos os barcos do porto, saquea a cidade e marcha impune. Este feito causa grande alegría en Inglaterra. A raíña Isabel está no seu mellor momento. Nese mesmo ano, 1596, Francis Drake morre durante unha expedición ao Caribe. A vida continúa e a raíña protexe un dramaturgo novo que se chama Shakespeare, que no ano 1591 estrea unha nova obra, Romeo e Xulieta. Dáseme e quítaseme esperanza. Ás escuras como estou, quero levar a luz. 1598, Filipe de España, amargado e enfermo, morre. Acábase outro século que viu a Da Vinci, Miguel Anxo, os primeiros humanistas, Copérnico, o protestantismo, a conquista da América, Montaigne, Cervantes, Shakespeare
e que tamén viu a Grande España debilitarse ante a Inglaterra de Isabel. 1603, morreu Isabel, e Xacobe I, fillo de María Estuardo, ocupará o trono de Inglaterra. 1608, Champlain funda a cidade de Quebec no Canadá. O 6 de setembro do 1620, 78 homes e 24 mulleres saen de Plymouth a bordo do Mayflower. Serán os fundadores dos Estados Unidos de América.